Ola, moi boas, pues, boas tardes, as tardes son agora, os días, boas noites, depende a hora que xa des subido. Bueno, gracias por acompañarme a todos estes lugares, para mí son importantes, non? Forman parte da nosa historia, da nosa tradición e da nosa cultura. E como eu ben digo, todo aquel pueblo, aquela terra que perde estas cousas, tradición, cultura e historia, ao final non é nada. Bueno, eu tamén vos quero agradecer porque o seguimento que tendes as miñas cousas e eu pois sempre intento pois meter cousas de interés que sean interesantes a todos e a todas. Bueno, non me enrollo máis. Mirad, vou vos enseñar a ver se estou solo, non sei se isto serei capaz de gravar, de facelo ben, pero estou nun lagar rupestre. Bueno, todos sabedes o que é un lagar, onde se elaboraba o viño, non? Estou en Portas, en Lantaño, concretamente, en un lugar que se chama Viña do Monte. E aquí aparece un lagar, eu teño atopado moitos alá na zona de Ourense, pero por aquí menos aparece un lagar rupestre, posiblemente teña uns cuantos centos de anos e era donde se elaboraba o viño. Isto era moi sinxelo, mirai. A ver se eu agora cambio a cámara que vaya para o outro lado se o logro. Que creo que non, pero bueno, vou non intentar amosar desde aquí, logo xa veredes as fotos, porque eu supoño que isto tiña un botón, agora está vendo pa min, pero non encontro a función. Bueno, notase que faltame algún compañero ou compañera que me retrate. Bueno, pois en rochas como esta, vedes, se botaban as uvas neste recipiente, se pisaban e se recollían, vedes que ten por aquí unha canle, a ver, por aquí está, tiño a canle, aquí se poñía un barreño e se recollía o mosto que logo se transportaba ás bodegas para elaboralo, fermentalo, pois como o día de hoxe, pero esta función xa se facía aquí, a pé de obra. Hoxe aquí non hai viñedos, hai un monte moi grande, pero si todavía recorda a toponimia, o nome dos lugares, pois a existencia de viñedos aquí fai uns cuantos centos de anos, non? Entón, esta era Viña do Monte e outros topónimos máis que por aí, agora non me lembro, que recordaba eso. Vale, a ver, levanto por aquí, e aí está, o lagar. Vale, espero que vos guste, que poñades me gusta, que digades, pois, se tendes algunha idea, algo máis, se conocedes algún máis aquí nesta comarca, eu non coñezo ningún, non teño coñecemento de ningún, e nos vamos alá, eu fago fotos, e comparto con vos, e somos quen, aquí está a canle, vedes? Ahora si se coño ben, aquí está a canle, pola co as uvas pisadas, tras, iba a un recipiente, se recollía, e logo se transportaba, normalmente o transporte destos era en odres, en pelexos, creo que se dice pelexos, sí, eu creo que sí, que era feito das pieles dos animales, saltaba, se sacaba a piel e aí se levaba, se transportaba, ¿no? Vale, xa me diredes se vos gusta, gracias por estar aquí, Eden de Portas, Lantaño, do lugar que se chama Viña do Monte, hoxe non hai viña, pero queda a testemunha de que aquí houbo viño moitos tempos atrás. Hasta despois, a ver como sale o vídeo. Un abrazo a todos.